Obrigado. Próxima oradora, senhora Miranda. Obrigada, presidente. Lembro as palabras do deputado Miguel Portas, que dicía con moita dignidade: en Lampedusa sentí que valía a pena ser deputado. Denunciar esta vergoña de Europa é unha obriga do Parlamento Europeo e solucionalo é responsabilidade conxunta da Unión Europea. Onde está a nosa memoria? Resposto aos grupos políticos xenófobos desta Cámara. A historia de Europa é historia de emigrantes. Durante séculos, millares de persoas fuxiron de Europa para mellorar condições de vida ou en busca de esperanza. Moitos partiron na Europa, mas moitos partiron tamén para outros continentes. Que país europeo non teve, ao longo da súa historia, momentos de enorme dificultade onde moitos dos seus nacionais tiveran que procurar refuxio para lá das súas fronteiras? Precisamos integrar a estas persoas. É un imperativo moral para a Europa. Precisamos denunciar que há crianças que son detidas ociñas en centros de acollimento ou en prisões con apenas 8 anos. É urgente unha solución europea. Obrigada. Muito obrigada, Sr. Obermeier. Obrigado, Presidente. Para mim é incompreensível, por exemplo, os resultados das autoridades italianas. Por que esta declaração sobre o Porto de